A primeira campaña posta en marcha en Chens.org pide ao goberno local que non se toque a fonte da Praza da Independencia. A outra pecha filas en torno ao proxecto de modelo de cidade de Rabella. Para o Concello, estas campañas son anecdóticas e considera que a polémica non é para tanto. Eu coido que lío tampouco cando estamos falando de 100 ou 200 persoas dunha población de case 40.000 habitantes, pois non é lío. Si é certo que, hai moita xente de Vilagarcía é moi susceptible aos cambios. A alcaldesa en funcións quixo aclarar cales son os plans municipais. A fonte, que xa non é orixinal, vai continuar presidindo a praza. O único que desaparece é o seu vaso para facela máis accesible. Vaise retirar o vaso circundante. Eses vasos tiñan o seu sentido no seu momento, nos anos 70, que esta fonte dos anos 70, feita polo arquitecto municipal. O que si ten valor é a peza escultórica da parte de arriba, que é unha alegoría ao levantamento da cidadanía de Vilagarcía contra a invasión francesa. Eso prevalece, eso coas villas, etcétera, etcétera. O que se retira é o vaso. Con vaso ou sen el, o certo é que a actuación xera debate. É unha pena que se quite todas estas cousas que isto estaba bonito de momento. Home, esperemos que todos os cambios é para mellor. Home, é porque non vai quedar ben. Eu creo que se fan algo quedará ben. Dice que si unha persona en silla de rodas que non pode acercarse a beber. Pero en realidad aquí a beber pouca xente. E mira, ali hai un grifo tamén. E non usa xente. Hai a quen non lle gusta, a quen non lle gusta, o que non guste que non viña velas. Hai que reciclar a ciudad. Moitos tamén aproveitan para valorar a futura peonalización desta vía que parte da esquina do Colexio San Francisco ata o vértice onde se atopan estas áncoras. Neste caso, como xa é habitual, diverxencia de opinións. Tío, me queda bien, pero al final siempre nos joroban a los conductores e a todo eso, e a los comercios e a todo. E agora tamén os coches tamén queren aparcar. Os que andan paseando, ou como eu, tamén xa nos chega. Está bien, y creo que hasta había que alejar el tráfico, mucho tráfico. ¿Demasiado tráfico por aquí? Sí, porque la gente está acostumbrada a venir en el coche y tenía que utilizar más el autobús. As obras comezarán este outono e estarán rematadas nos primeiros meses do 2019. Teñen un orzamento de 420.000 euros.